o cambio global e que todo o mundo teña acceso a unha alimentación sana, de calidade, local, no marco da soberanía alimentaria, vai vir por cando consigamos cambiar as políticas agrarias e alimentarias. Non? Nese sentido, o outro son experiencias moi importantes que permiten a moitas pequenas fincas ou pequenas explotacións sobrevivir e que tamén, bueno, pues, por outro lado, axudan a crear conciencia, porque o grupo de persoas que se organiza formalmente ou informalmente, a min dame igual que sea un grupo informal que sea unha cooperativa con estatutos e con reglas de funcionamento pois escritas, plasmadas nunhos estatutos, non? E eso é moi importante tamén para crear debate, porque vamos a avanzar na medida en que seamos capaces de ir ampliando o debate e ir bueno, pues, contando cada vez con máis personas que están de acordo con isto e que loitan por cambiar isto. É dicir, eu penso que as experiencias prácticas de resistencia son moi importantes, pero o cambio global para toda a sociedade vai vir polo cambio das políticas. Non? E neste sentido, creo que é moi importante seguir dando a batalla e tamén nesta perspectiva para nós, para o Sindicato Labrego Galego, é moi importante as alianzas coa sociedade. Nós dámoslle moitísimo valor a poder traballar con outros colectivos en, pois eso, no, en definir e en buscar unhas políticas agrarias e alimentarias diferentes.